O Partido Popular formalizou esta mañá no rexistro da Deputación de Pontevedra a súa petición dun pleno extraordinario. Exixen a Carmela Silva explicacións e responsabilidades políticas polo caso da contratación da súa cuñada. Ante un caso tan grave como el que acaba de ratificar el Tribunal Supremo, que condena 5 años de prisión a un alto funcionario del mismo ayuntamiento, ni más ni menos que por urdir una trama que el único objetivo era beneficiar económicamente a la cuñada de la presidenta de la Diputación. ¿Qué menos que por respeto institucional, por dignidad política, dar una explicación al respecto? Consideran ademais que pola relevancia do caso a presidenta provincial debería dimitir. No cabe en la cabeza de absolutamente nadie que la presidenta de la Diputación no supiera que su cuñada estaba cobrando sin trabajar del erario público de todos los vigueses. Es totalmente inaceptable e inadmisible y su silencio es también inadmisible. Pola súa banda, Carmela Silva evitou responder a esta petición dos populares. Remitiuse as declaracións que onte facía o voceiro do Grupo Socialista na Deputación. Carlos López Font cualificaba a actuación do PP de asquerosa campaña de persecución. Eu non me vou embarrar no lixo no que vive o Partido Popular. Onte o señor Font fixo declaracións e eu asumo esas declaracións como a verdade absoluta. O lixo yo deixo para o señor Rueda e para o señor Feijóo, que é onde lles gusta estar embarrándose aí e que ademais son os que están dando as instruccións a esta xente que, bueno. Silva pechou tamén a porta a posibilidade de convocar o pleno extraordinario. Recordou que no 2019 o PP xa fixera a solicitude, que foi rexeitada polo secretario. Xa se rexeitou por parte do secretario con un informe potentísimo dicindo que solamente se tratan nos plenos as cuestións que teñen que ver coa actividade política e administrativa. Por lo tanto, non sei o que vai a escribir o secretario, pero xa o escribiu no ano 2019. O sea que eu non vou a ter nada que ver no informe que faga. A presidenta provincial incidiu en que o seu papel é gobernar con transparencia respecto ás normas e á lei.